A iniciativa impulsada pola Concellería de Deportes de Rianxo levou a un grupo de 105 veciños a realizar o Camiño Xacobeo a Orixe. Tras completar as 3 primeiras etapas, co Rubedo a Guiño Pobra e a Pobra a Banqueiro, este sábado percorrían a cuarta ata o municipio rianxeiro. Trátase dun grupo moi numeroso e heteroxéneo, polo que o tempo para cubrir as etapas adáptase ao ritmo individual de cada un, cunha media de entre 6 e 7 horas. O éxito da proposta foi tal que ata o momento se cubriron todas as prazas dispoñibles. Aínda así, os interesados en participar nalgunha das etapas restantes poden contactar co Departamento de Deportes que dirixe o concelleiro Xurxo Ordóñez e pasarán a formar parte dunha lista da garda no caso de haber algunha vacante. O prezo de inscrición por etapa é de 8 euros. As próximas datas serán o 4 de xuño entre Rianxo e Padrón e o día 11 entre Padrón e Santiago, onde finalizará a peregrinación.